As infeccións de transmisión sexual son un conxunto de afeccións clínicas de etioloxía infecciosa que presentan cadros clínicos heteroxéneos, fundamentalmente localizadas na área xenital, pero tamén poden actuar sistémicamente. Presentan un reservorio humano e o común a todas elas é que a transmisión persoa a persoa ocorre durante a relación sexual, aínda que tamén existen outros mecanismos como o perinatal, de nai a fillo, o parenteral a través do uso de xeringas contaminadas, etc. As formas asintomáticas e subclínicas tamén son moi importantes desde o punto de vista clínico e de saúde pública, xa que axudan a manter a cadea de transmisión. A probabilidade de transmisión varía dunha ITS a outra. O reservorio, así como a población a risco, adoita ser unha fracción da poboación. Etiolóxicamente, desde o ano 1986 a OMS clasifica as ITS en 5 grupos. Bacterias, que é o grupo máis numeroso, bacterias, virus, parasitos, ectoparasitos e fungos. Son máis de 30 patóxenos que poden producir ITS. Aínda que 8 deles son os que presentan a máxima incidencia, como é o caso da Neisseria, a clamidia, o treponema, o herpes, o virus do papiloma humano, e a tricomona vaginalis. As ITS son un problema de saúde pública, tanto pola magnitude ou polo número de casos novos por unidade de tempo, polas complicacións e secuelas que poden producir se non se realiza un diagnóstico precoz e un tratamento adecuado. Así, en adultos poden producir enfermidade inflamatoria pélvica, embarazo ectópico, infertilidade, epidimidite, no caso dos homes, prostatite crónica, moi conocido a asociación que hai entre o cancro de cervix e o virus do papiloma humano. Na poboación infantil produce infeccións conxénitas como a sífilis conxénita, prematuridade e complicacións en lactantes, como é o caso da oftalmia neonatarum. E, por outro lado, indicar tamén a interrelación que existe entre o virus da inmunodeficiencia humana e as ITS, aínda que o virus da inmunodeficiencia humana é unha ITS. Existe unha interrelación entre as ITS clásicas e o VIH. Por qué? Porque as ITS favorecen a transmisión do VIH. Por outro lado, a presencia de ITS en pacientes con VIH pode ter presentacións clínicas diferentes según o estado de inmunidade da persoa que vive co VIH. A situación mundial das ITS estima a ONU cada 4 anos. A última estimación que fixo foi que no 2020 estimou que se produciran en todo o mundo 374 casos incidentes das 4 ITS curables: sífilis, treponema, clamidia e tricomonas. Están afectadas en todas as rexións do planeta, pero hai especialmente 3 rexións máis afectadas, que é a rexión das Américas, a rexión africana e a do Pacífico Oriental. Buenos días. Estamos en unha sesión técnica. A situación das infeccións de transmisión sexual en España podense ver neste resumen que presenta o Instituto de Salud Carlos III. Nel vese que o porcentaje anual de cambio de tasas é crecente a partir do ano 2000, especialmente nos últimos anos, na gráfica da dereita. Por outro lado, obsérvase unha maior afectación en homes que en mulleres para todas as ITS. Respecto á idade, na maioría dos casos obsérvase en adultos xóvenes, aínda que se poden ver algunhas diferencias según as ITS da que se trata. A situación en Galicia podémolo ver de xeito resumido en estas, no caso da infección gonocóxica, na gráfica amósase a evolución anual da incidencia acumulada de gonococia por 100.000 habitantes e comparado coa de España obsérvase un incremento de casos notificados de gonococia en ambos casos, pero sempre en Galicia un pouco máis baixo que a media nacional. No caso da sífilis, na figura esta represéntase a evolución da incidencia acumulada da sífilis por 100.000 habitantes en Galicia. Comparada ca de España, obsérvase que no período 2015-2024 hai unha tendencia
xeral en alza, especialmente no ano 2022 e no 2023, cunha lixeira estabilidade no ano 2024. O mismo ocorre ca situación da clamidia xenital. Observamos como nas gráficas anteriores a incidencia acumulada en España que é superior á incidencia acumulada en Galicia. Obsérvase unha tendencia ascendente moi marcada na incidencia acumulada, sobre todo a partir do ano 2021. Con todos estes datos, e coa avaliación do anterior Plan Galego do VIH-Sida e outras ITS, elaborouse o novo plan que se justifica polas seguintes consideracións. A tendencia crecente das ITS en Galicia. O cambio, a situación actual presenta un cambio de patrón social e de comportamento da poboación, pois hai maior mobilidade da poboación, empréganse aplicacións de contactos, aumentou a vulnerabilidade de determinados colectivos, como son os migrantes, os homes que teñen sexo con homes, os xóvenes. E na última década xurdiron avances tecnolóxicos, como son o tratamento preventivo, a PrEP, ou tamén métodos rápidos de diagnóstico, que tanto os tratamentos preventivos como as técnicas de diagnóstico rápido deben de ser integrados no plan. Por outro lado, detectouse a necesidade de fortalecer a coordinación intersectorial entre salud pública, asistencia sanitaria, educación, igualdade, política social, para dar unha resposta máis integral e eficaz frente ás ITS. O marco estratégico movémonos no alineamento nacional e internacional. A OMS publicou a Estrategia Mundial da Salud 2023-2030 e nel incorpora a eliminación das ITS como problema de salud pública para o ano 2030. Por este motivo, en decembro do 2021, publicouse en España o Plan Estratégico para a Prevención e Control da Infección polo VIH e as ITS en España, co propósito de dotar dun marco estratégico para a coordinación con carácter intersectorial e interterritorial a resposta frente á epidemia do VIH e outras ITS. Dentro deste marco queda englobado o Plan SESAN, que supón un cambio de paradigma, pois pasamos de falar de VIH e outras ITS a falar de ITS equitativamente. O obxectivo xeral, por tanto, é eliminar as ITS como problema de saúde pública en Galicia no horizonte 2030. E para iso establecese unha abordaxe integral de prevención, diagnóstico precoz e tratamento, así como a mellora da calidade da vida das persoas afectadas. A poboación destinataria é a poboación xeral e, sobre os grupos de maior vulnerabilidade. Nun documento da OMS establecese como grupos vulnerables os homes que teñen sexo con homes, as persoas transxénero, as persoas en situación de prostitución, as persoas que se inxetan drogas, persoas en prisión, os inmigrantes, e no noso medio teríamos que suliñar os xóvenes. Chegamos á estrutura do Plan SESAN. O plan estruturouse en nove eixes, cada un dos cuales ten unhas liñas de acción. Así pasamos o eixe número 1, o eixe da vigilancia epidemiolóxica, que dispón de catro liñas: notificación de casos, vigilancia molecular microbiolóxica, a vigilancia de factores de risco e outros sistemas de vigilancia, co obxecto de mellorar o sistema de vigilancia epidemiolóxica das ITS para monitorizar a súa evolución, identificar grupos de población clave e avaliar e adaptar as medidas de prevención e control. No segundo eixe, que é a prevención primaria e promoción da saúde, é a base máis custo efectiva para disminuir a incidencia das ITS e protexer a saúde sexual. Consta de 4 liñas, co obxectivo de disminuir a incidencia das ITS e protexer a saúde sexual da población, proporcionando información veraz, facilitando o acceso a métodos de protección eficaz e fomentando habilidades persoais para a toma de decisións seguras. Entre as accións cabe destacar a vacinación. A vacinación é un dos métodos máis eficaces para prevenir as enfermedades infecciosas. O Programa Galego de Vacinación dispón de vacinas para determinados microorganismos
que se poden transmitir por vía sexual. Dispoñemos de vacuna para VPH, para hepatite B, para hepatite A, POS, para gonococo. Promover a vacinación dispoñible para estas ITS é unha das accións moi importantes deste eixe. Por outro lado, a elaboración dun mapa de recursos en saúde afectivo-sexual. Entidades relacionadas coa atención á saúde sexual, como son os centros sanitarios, as ONGs, os organismos LGTBI, os centros Quero Te Máis, os centros que dan apoio a persoas en contexto de prostitución. Na elaboración deste mapa de recursos publicarase no Atopa Saúde. Outra acción sería a dotación de materiales preventivos, nos que actualmente xa a Consellería ten un plan de dotación destes materiais, pero sería ampliálo e promover a máxima distribución para promover o uso do preservativo, a través de preservativos, lubricantes, bandas de látex e tamén o programa de reducción de danos. A través do programa de reducción de danos, o reparto de paquetes de inyección higiénica. E, por outro lado, unha liña de subvencións para entidades do terceiro sector que presentan proxectos de saúde pública no ámbito do VIH e das ITS. Na actualidade, temos un programa de subvencións con 12 entidades subvencionadas na última convocatoria. E sería continuar con este programa. Por outro lado, o eixe número 3, que é a prevención secundaria, a detección dos ITS. O obxectivo é diagnosticar de forma precoz as principais ITS para evitar complicacións e cortar a cadea epidemiolóxica de transmisión. Diferentes accións, como é o cribado etario de hepatite C, que xa se está a realizar, pero completaríase o de 40 a 60 anos e valoraríase a ampliación a outras idades. Aplicando os coñecementos adquiridos neste cribado, establecer un cribado oportunista para VIH e hepatitis B. Outra acción sería a promoción e o uso de probas rápidas en determinados ambientes, dotando gratuitamente as entidades colaboradoras con probas rápidas de detección. Establecer unha nova estrategia de cribado, como é a autotoma a domicilio, para diagnóstico de gonococo, clamidia e micoplasma. Por outro lado, habilitaránse modelos predictivos a través de inteligencia artificial para detectar riscos. O eixe número 4, que facilita o diagnóstico e tratamento das ITS, facilitar o acceso ao sistema sanitario das persoas con ITS e asegurar o seu tratamento, accesibilidade ao diagnóstico para eliminar barreiras, unha atención integral e reducir o estigma. Por outro lado, o tratamento integral, tratamento con evidencia científica, xestión de coinfeccións VIH con outras ITS e seguimento de apoio. O eixe número 5 fai referencia á calidade da vida e inclusión social das persoas que viven co VIH para mellorar a esperanza e a calidade de vida e reducir o estigma mediante a sensibilización sobre a importancia do respeto dos dereitos das persoas que viven co VIH e normalizar a vida destas persoas. Por outro lado, tenemos o eixe da formación e investigación, co obxectivo de fortalecer as capacidades técnicas dos profesionais en saúde e os actores comunitarios baseadas na evidencia científica. Outro eixe relacionado coa comunicación, para establecer un plan de comunicación dentro da organización e con outras entidades co obxectivo de informar e sensibilizar a comunidade xeral e as poblacións clave sobre prevención, diagnóstico e tratamento, para aumentar as condutas sexuais responsables. Siñalo aquí as campañas de sensibilización a través de redes sociales, a través de webs, a través de WhatsApp, material impreso, vídeos e campañas publicitarias. O eixe número 8 fai referencia á innovación, que promoverás a innovación tecnolóxica, organizativa e social na prevención, diagnóstico e tratamento. Por último, o eixe número 9, que é a organización do plan,
para coordinar as intervencións fronte ás ITS levadas a cabo en todos os eidos e por todo o personal e as entidades involucradas. Establecese uns indicadores para o seguimento do plan e unha avaliación para unha mellora continua. O plan dispón de un orzamento de 195.000 millóns. O maior investimento é no diagnóstico e no tratamento. Establecerás unha distribución anual equilibrada para a sostenibilidade do plan. Por último, dar un agradecemento a todos os profesionais que elaboraron e revisaron o plan, as ONGs e institucións colaboradoras, os profesionais do sistema sanitario galego e, por último, non menos importante, as sociedades científicas. O obxectivo último será cara a unha Galicia libre de ITS, sin estigma nin discriminación. Moi ben, moitas gracias, Sonia. Deixei que pasara un poquinho máis do tempo por o problema que tivemos co sonido e tamén por as interrupcións. Entón, gracias a Sonia por atenerse incluso con esas problemas ao tempo. Nada máis anunciarvos que a semana que ven teremos unha nova sesión técnica que será a de a enfermedade de Lyme en Galicia. Moitas grazas e que teñades unha boa semana. Moi ben.